Pois as festas estábamos hasta o día. Íbamos cenar e despois volvíamos para a festa. E os invitados tamén. Os que iban invitados iban con nosotros para as festas hasta o día, casi. Todas as orquestas estaban ali a todo o día a tocar, e nosotros bailando. O campo da festa eran buenos. Eran moi buenos porque tiñamos, xa había sitios que tiñan ali un prado para que non fose naide e bailáramos. Por exemplo, noutro sitio tamén, noutra aldea, había outro prado tamén para o día das festas deles, e íbamos bailar ali, coa orquesta que viñan de Viveiro, dúas orquestas moi buenas. Nesas feiras había moito ganado, e iban todos os ganaderos levando as mulas, que antes non había mulas, pero eles tiñan a besta, e tiñan unha mula e levaban a Mondoñedo. O día de Mondoñedo había moita xente, porque os da aldea levaban as mulas todas. E se eran buenas, ganaban moitos cartos. Cando levaban as mulas, as fillas da mula. Levábanas a Mondoñedo desde onde viñan andando, que figúrate desde Portocelo, viñan andando hasta ese sitio que dixen agora, viñan andando coa besta e coa mula, para Mondoñedo, e xa tiñan ali as casas de todos os anos para pararen cando chegaban. E tiñan ali unha cuadra para eles, e eles dormían ali a todo, no suelo. Dormíamos no suelo, nunha manta ou algo, pero non había máis. Había moita xente, moito ganado, Ali nas festas de Mondoñedo, da San Lucas, non había que pararse do ganado que había e da xente que había. E xente rica, que collía moitos cartos, moitos, porque vendía unha mula e o outro vendía outra, a mellor, eu non sei, pero unhas 60 ou 80 mil pesetas vendían cada unha, daquel tempo. Pois a escuela era buena, era mala. Eu fun pouco á escuela, porque como mi madre sempre estaba case enferma, e eu, pois, antes de ir para a escuela, tiña que ir á terra coller po ganado para a noite, porque como viñamos ás 5 da tarde, xa case non se vía. Eu tiña que coller 2 ou 3 listados de nabos ou de erva antes de irme para a escuela. A todas as miñas compañeiras xa estaban na escuela facendo gimnasia. Bueno, facían unha cousa ao redor todas. E eu ainda traballando na terra. E chegar á escuela xa estaban case entrando todas para dentro. Empezábamos cun silabario, chamábamos un silabario, a facer números, empezar por 1, 2 ou 3 e así. Facíamos así, hasta que despois nos iban enseñando o maestro como tiñamos que acabar de facer, e non che facíamos máis nada. Por exemplo, cando escribíamos, por exemplo, con un tinteiro, porque antes levabas un tinteiro con tinta, e dicíanos el, hai que traer tinteiros, cada un o seu. Despois, cando veñedes, xa vos ensiñeu como tens que facer as letras todas dos tinteiros, cada un o seu. E levábamos os tinteiros e facíanos el nunha cartilla que tiñamos que levala, e tamén para ali, facíanos cada un a súa cousa. A vida do mar hai que entendelo. O mar tenche dúas cousas. Tenche 2 olas buenas e unha mala, pero hai que saber cual é a mala. Pero nosotros sabíamolo, por miña abuela, que iba a pescar miña abuela, e traía cada cestado de pescado que non era broma. E sempre nos dicía, cando íbamos con ela, porque tiñamos as casas case na beira do mar. E a praia igual, que é unha praia moi bonita. E dicíanos, agora apartarse, salir de aí, que salíramos das pedras.
e salíamos correndo, xa villa grande, e xa barría todo. Pois meus irmáns marchabanche para o mar, e viñen a lo mellor a fin de mes, e viñen e traían algo de pescado, e cando viñen había que lavarlles a roupa que traían, toda, e volvían para o mar outra vez. E era a chavía deles. Iban para o mar e viñan ca roupa sucia, había que lavarlla, e traían algo de pescado, e había que prepararlo tamén. Pero volvíanse para o mar outra vez. Que viñan moito para Burela. Estaba moito en Burela, porque en Burela daquela había moi buenos barcos para andar así ao arrastre, chamaban as parexas, e aí viñan para aí sempre. Viñan para aí, para o mar, para Burela. Algúns ainda nos iban buscar ás casas, de buenos mariñeiros que eran.